Oye, pero ¿por qué hacéis los dos? Las hacéis mal, en esa ocasión pues vamos a analizar, xa digo, que se acaba de publicar decir, institucións centenarias como as caixas non foron capaces de sobrevivir o desastre en política económica que está supoñendo o goberno do señor Zapatero. Todo isto se fixo, ademais, engañando as comunidades autónomas, engañando a Galicia, non contando o que de verdade estaba pensado facer, non contando, ademais, en ningún momento coa opinión, ni coa colaboración, ni coa coordinación das comunidades autónomas, e, dende logo, visto o resultado, o que queda agora o Partido Popular de Galicia o ten claro é que se seguirán facendo todos os esforzos posibles para que siga existindo en Galicia unha entidade financeira forte galega, desenvolvendo algo tan importante como o que viñeron facendo as caixas durante tantísimo tempo, que esa obra social, ese labor de atender a sectores en Galicia e galegos que necesitan un especial empuje, un especial apoio. Dende logo non imos renunciar, por moito que se empeñe o señor Zapatero e o goberno de Madrid en que desaparezca algo tan importante para Galicia como é o labor que facían as caixas, e agora toca empezar a analizar o decreto que se acaba de publicar no Boletín Oficial do Estado e facer, xa digo, todo o que sexa necesario, como se veu facendo ata agora, para, a pesar dos intentos e a decisión do señor Zapatero de eliminar as caixas, de matar as caixas e que só existan bancos, Galicia sigue necesitando, non se pode permitir en ningún caso que non existe unha entidade financiera galega e forte que atenda as importantísimas funcións que viñan desenvolvendo as caixas, e o que toca a partir de agora é traballar nese sentido con todas as forzas, pedindo unión de todos aqueles galegos e galegas responsables que entendan que a política réplica do señor Zapatero xa non pode seguir así, nos levou hasta onde nos levou, e dende logo en Galicia esa entidade financiera ten que seguir existindo. Lamentamos onte que dous ministros que se chaman galegos asistiran a esta decisión do Consello de Ministros sin pestañear, sin entender o moitísimo que perde Galicia con esta decisión, pero dende logo se eles non son responsables, e se o Partido Socialista en Galicia nin en Madrid é responsable, dende logo o Partido Popular de Galicia vai ser.